A circunvalación de Ribeira seguirá ampliándose. Logo de estrear a primeira parte da infraestrutura, a Xunta incluiu este proxecto na súa partida de orzamentos. En outubro do pasado ano puxose en servizo a nova vía de conexión entre a DP 7305, que conecta Ribeira con Aguiño Carreira e a aldea de Fafián, primeira parte construída da futura variante ribeirense. O goberno local, encabezado por Luís Pérez Barral, non coñece polo momento os seguintes pasos a seguir pola Xunta, impulsora do proxecto. Vemos que a Xunta de Galiza introduciu nos orzamentos deste ano 2025 unha partida económica no caso de que a Xunta decida continuar con esas tarefas de dotar a Ribeira dunha circunvalación ou dunha variante, pois estaremos á expectativa, non? Conforme o que se vai a facer. Sabemos que hai esa partida orzamentaria, pero non sempre todas as partidas orzamentarias chegan a materializarse. O rexedor local apunta que toda agora non teñen máis información sobre que camiño se seguirá co desenvolvemento da variante de Ribeira. Non sei que tramo escolleron, Non sei, é que non teño ningún tipo de información sobre iso. Sei que está unha partida orzamentaria, pero... Un proxecto inicialmente rexeitado por veciños e polos partidos que estaban na oposición na anterior legislatura como BNG, PPBI e PSOE. Hoxe no goberno local encargaron un estudo alternativo ao trazado desta circunvalación. Recentemente, o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia emitiu unha sentencia na que avala o trazado desta primeira fase da variante ribeirense ante a reclamación dun veciño que foi obxecto de expropiación.